A Deputación de Pontevedra recoñeceu onte o talento da mocidade da provincia. A Administración celebrou os premios provinciais da xuventude con 39 galardoados dunha dúcia de disciplinas diferentes dos ámbitos das artes, a investigación e a sociedade. Nesta era na que aparecen plataformas tan diversas, con contidos moi amplos, eu quero poñer en valor a mellor posible. A plataformas Rías Baixas. Nin TikTok, nin Spotify, nin Twitch, nin ningunha se semella a esta plataforma, a plataforma Provincia de Pontevedra. A gala volveu superar todos os rexistros anteriores, así presentáronse 111 candidaturas. Entre os galardoados repartíronse preto de 31.000 euros. Apoiar a mocidade é todo o que trae consigo vanguarde, creatividade, enerxía, talento, ilusión, progreso, é unha aposta segura. Como tamén o é que unha casa como esta siga permanentemente obrigada a conectar con vos e a acudir ao vosso encontro alá donde estedes en calquera momento da vosa vida. Entre os premiados destacamos as pontevedresas Luis Elena Tilbe e Andrea Dávila en deseño e moda e investigación en artes, respectivamente, Laura Paz da Illa da Arousa en fotografía original e o tamén veciño de Pontevedra Fabio Rivas na categoría de narrativa e tamén poesía. Más allá de agradecer solo a la Deputación, a mi universidad, que fue la que me dio puerta a crecer, a crear y a conocerme creativamente. Cómo combinar a expresión dun mismo interior, que todos temos un universo interior totalmente distinto e infinito, imparable, e intentar, sempre temos nosa decisión de si abrilo ao mundo ou non. Isto é un pouco o que quería expresar. Creo que un bon momento estes breves segundos para lembrarmos a todas as persoas que sofren a diario calquera tipo de discriminación pola súa raza, pola súa orientación sexual ou pola súa identidade de xénero. A grovense Lucía Rodríguez e o vilagarcián Manuel Alejandro Vázquez recibiron o terceiro e o segundo premio na categoría de banda deseñada. As catoirenses Elena Figueiro e Vanessa Parente o terceiro en contido audiovisual. Miguel Aitor Jamardo de Caldas de Reis recolleu o segundo premio en iniciativa empresarial e os traballos de investigación en artes de Rodrigo Cumbraos e Carlos Fernández de Pontevedra foron galardoados co terceiro e segundo premio respectivamente. Tamén se recoñeceu o traballo musical do pontevedrés Javier Lago cun segundo premio, o igual que a obra poética de Alexandra Fernández. Finalmente, Claudio Gómez quedou tamén en segundo lugar na categoría de serie fotográfica.